Bueno, bo día a todos, gracias por a asistencia a esta rueda de prensa, que non é máis que unha intención de facer o resumen do que vimos acadando desde o traballo do Grupo Socialista neste ano. Fai precisamente hoxe un ano, cando este deputados e deputadas, consultamente co resto dos grupos, estábamos tomando posesión da nosa ata de deputados nesta casa, na Deputación de Ourense. Bueno, en resumen, foi un ano moi productivo desde o punto de vista de que, bueno, desde o primer momento éramos conscientes da situación, que a través dos resultados das eleccións municipais, que a realidade é esa: o Partido Popular non tiña unha maioría absoluta na Diputación e se abrían unhas expectativas de poder acadar acordos beneficiosos para toda a provincia. Éramos conscientes de que se abrían oportunidades para unha mellora das condicións dos concellos e da veciñanza. A pesar de que baixamos na representación de 9 diputados provinciais neste mandato, sin embargo, nas primeiras negociacións incrementamos a presencia do Grupo Provincial Socialista nas comisións informativas, pasando de 3 a 4 membros. Tamén se acelera a dinámica do Partido Socialista en todos os niveles, a través de multiplicación de rogos, preguntas e demandas de información, sendo o Grupo Socialista o máis activo en cuanto a mocións presentadas no Pleno, 17, duplicando este xeito as iniciativas presentadas polo Partido Popular que foron sometidas a debate durante este primeiro ano de mandato. Tras a toma de posesión, e durante o mes de agosto, nunha primeira toma de contacto co presidente, trasladamos a necesidade de abordar un plan único de financiamento para os concellos e rachar con máis de 30 anos de partidismo a hora de distribuir os orzamentos desta propia Deputación. Así, nos comprometimos, en conversas co presidente, a traballar durante o mes de agosto para, a principios de setembro, presentar unha proposta de financiamento do plan máis tarde chamado Plan Único. Xa na primeira modificación de crédito aprobada en outubro de 2023, donde se deixaba de lado a 11 concellos, 8 do Partido Socialista e 3 do Partido do BNG, xa fomos quen de acadar que se recolleran tamén unha importante achega económica a eses 11 concellos e non se fixera unha discriminación como se viña facendo hasta o momento actual. A aprobación, gracias á abstención do Grupo Socialista do Plan Cooperou 2024, supón un antes e un despois do financiamento dos concellos da provincia, acadando que absolutamente todos, e que decimos todos e todos, os municipios ourensáns dispoñan do grosso de fondos precisos para desenvolver a súa actividade. Recordemos que a proposta inicial socialista aspiraba á movilización do 22% do orzamento da Diputación de Ourense para distribuir equitativamente entre concellos, representando alrededor de 20 millóns de euros. Contemplamos unha cantidad fixa por concello, 100.000 euros, e un monto variable sobre a base de criterios objetivos, como demografía, 50%, núcleo de población, 20%, superficie, 15%, e índice de envellecemento, 15%. A proposta inicial do Partido Popular foi de 12 millóns de euros, insuficiente a todas luces para as nosas demandas, logrando arrancar o Grupo Socialista a movilización despois dunha negociación intensa, un monto inicial de 17 millóns de euros, co compromiso dun incremento de 3 millóns de euros máis na primeira modificación orzamentaria. Recordemos que o objetivo desta legislatura era acadar os 23 millóns de euros, obtendo xa en abril do ano 2024 este monto tras unha negociación e condicionando a nosa abstención a movilización destes recursos adicionais no marco do Plan Cooperou. Isto se foi debido a que cando se nos presentaron a liquidación na conta xeral, vimos que o remanente era moi sustancioso, entonces sacábamos este objetivo que nos marcábamos po ano posterior. Nos vindeiros orzamentos do ano 2025 quedan consolidados os 23 millóns de euros, quedando as portas abertas para novas negociacións nas que o Grupo Provincial Socialista aspira a incrementar equitativamente os recursos para os concellos de Ourense. Antes desta legislatura, os plans provinciais, obras, empregabilidade e mocedade repartían por igual 77.000 euros por concello, quedando o resto da financiación supeditada ao prazo do presidente da Diputación vías
subvencións nominativas que rara vez chegaban a concellos non gobernados polo Partido Popular. Tendes aí a modo de exemplo situación de partida, donde concellos como Cortegada recibían máis de 500.000 euros, Muiños, Boborás, Cualedro, cuando no plan cooperou que finalmente firmamos, lle corresponden cantidades bastante inferiores ás mesmas, como son 157.000 euros, 188, 288.000 euros. Por a contra, concellos socialistas como Entrimo, Amoeiro, Verín, Taboadela, Ramirás, Melón, Maside, Castro Caldelas, Carballeda de Avia, Cabo de Randín e Barbadás recibían na modificación de crédito de febreiro de 2023 un total de 0 euros. Vedes aí tamén a tabla final como quedou o plan de Cooperou máis as modificacións ulteriores dos que xa vos demos conta. Do monte fixo anterior, que eran de 77.000 euros, estamos falando dos concellos socialistas, vemos que os concellos agora teñen unha financiación que corresponde e que fai que os concellos se poden administrar, digamos, os seus cuartos que son deles, que non son de nadie máis, e vemos diferencias tan sustanciales como pode ser a Moeiro de recibir 77.000 euros a recibir agora prácticamente 300.000 euros, o Barbadás de recibir 77.000 euros a recibir agora 481.000 euros, o Carballiño de recibir 77.000 euros a recibir agora 600.000, e así sucesivamente. Concellos máis pequenos como pode ser Manzaneda de recibir 77.000 euros a recibir agora 258.000 euros. Por fin, acadamos que os concellos, os alcaldes, poden distribuir os seus diñeiros como mellor vexan e según os intereses dos seus veciños. Avanzamos cara a instauración de procedimentos máis equitativos na Diputación de Ourense, como por exemplo que os tractores de brozadores sexan asignados aos concellos por rigoroso orden de solicitude, e non, como era o caso anteriormente, en virtude de afinidades políticas e a vontade do Goberno. Fomos que de negociar que a partida do Plan Provincial de Estradas anual da Diputación, incluída nos orzamentos 2024 e na posterior modificación de crédito, que se basen en criterios técnicos obxectivos segundo as necesidades dos municipios e non a través de concellos amigos. Estamos falando de que agora achegamos unha cantidad este ano de 4.500.000 euros ao Plan Provincial de Estradas, cuando anteriormente estaban significados nos orzamentos apenas 1,5 millón de euros. A acción do Grupo Provincial Socialista foi quen de paralizar unha primeira modificación da RPT, a Relación de Posto de Traballo, que a Diputación de Ourense, por considerar inadecuados e pouco claros certos aspectos, sendo posteriormente aprobada tras ser recollida as nosas demandas. Logo de anos de peticións e loitas, a través das pertinentes alegacións do Grupo Socialista, se acadou unha modificación, adecuación e actualización do Regulamento Orgánico da Diputación de Ourense, máis ha caído car novas realidades e car novas tecnoloxías, e avanzando cara a unha meirande transparencia e información, e evitando que as iniciativas se poden ver alteradas ou desvirtuadas. Tamén conseguimos que mediante a transparencia tamén se plasmara na xestión dun activo tan importante para a provincia como é a estación de montaña de Manzaneda, conseguindo que os concellos de Manzaneda e Tribes, a máis de todos os grupos que integran a Corporación Provincial e non só o Grupo de Goberno, tome parte no Consello de Administración de Meixa. O Grupo Provincial Socialista mantén o seu tradicional compromiso coa prestación de servizos públicos de calidade para absolutamente toda a veciñanza de Ourense, independentemente do seu lugar de residencia, para que non quede ninguén atrás. Daí a tan particular celo de presentación de iniciativas para a defensa da sanidade e a educación da nosa provincia. Os diputados socialistas conseguimos paralizar a privatización do servicio de recollida do lixo, que o Goberno do Partido Popular xa tiña encaminada desde a pasada legislatura, co apoio de Democracia Ourensana no seu momento e da diputada independente. O Grupo Provincial Socialista tamén obtivo un acordo para poñer en marcha un grupo de traballo con absolutamente todos os actores implicados na conformación dunha auténtica área metropolitana de transporte alrededor da capital, con efectos para toda a veciñanza, vendo de poñer fin a unha situación anómala.
Tamén obtivemos o acordo en pleno da totalidade dos grupos da Corporación Provincial para a eminente implantación dun servizo itinerante de detección e prevención de todo tipo de adiccións, con personal especializado para todos os concellos de Ourense. E tamén conseguimos unha nova axuda económica da Deputación de Ourense para a compra ou rehabilitación de vivendas de titularidade municipal, que ven a complementar as subvencións que xa existen e que os concellos podamos afrontar unha demanda social como é o acceso á vivenda. Tamén a través das nosas alegacións do Plan de Subvencións 2023-2027 acadamos que a Deputación de Ourense recollera varias nosas demandas, como por exemplo unhas axudas iniciales de 40.000 euros que se verán incrementadas en exercicios posteriores para os concellos que contan con conservatorios profesionais. Tamén a acción do Grupo Socialista conseguiu dar o traste coa proposta inicial do Partido Popular que pretendía deixar sen axudas para a construción e mellor instalacións deportivas aos concellos donde non houbera deporte de base. E incluímos no articulado final que tamén os concellos que teñen esa iniciativa de conquerir deporte de base tamén poderán poñer en marcha proxectos deportivos de base no seu territorio. O Grupo Provincial Socialista manténse en todo momento moi apegado á realidade e casuísticas que afectan a nosa provincia, con atención particularizada e iniciativas encaminadas a paliar dramas como o despoboamento ou insuficiencia na prestación de servicios do noso rural. Amosamos unha especial sensibilidade cos sectores agropecuario e mineiro, determinantes para o emprego da provincia, fixar poboación e invertir a tendencia de despoboamento a través de mocións a prol do sector da castaña, gandeiro, sector da minaría e do sector turísticos, todos les chaves no presente e futuro de Ourense. Tamén, e isto é moi importante, ampliamos que a recollida de residuos industriais non peligrosos se externalizase a toda a provincia e non só aos polígonos de Pereiro e San Cibrao, donde ben sabemos que están gobernando tanto o presidente como a vicepresidenta da Deputación de Ourense. Pois conseguimos que eso mesmo se faga en todos os polígonos da provincia de Ourense. Máis alá da improvisación e reacción frente ás ausencias, no último momento, como adoita facer o Partido Popular, desviando a atención e evitando asumir responsabilidades sobre a deriva da provincia, o Partido Socialista ten un proxecto de goberno para Ourense, de futuro, non sucumbindo de xeito algún ao catastrofismo e resignación da que fan gala os dirixentes populares. En definitiva, nos damos moi satisfechos con este ano de mandato, cas aportacións do Partido Socialista, cos logros conseguidos, en esa línea de oposición constructiva nos vamos a seguir manteniendo e vamos a seguir abordando este próximo ano, que despois das vacacións, pues, lógicamente, fagaremos frente a él.